No que vai de ano, a lonxa de Rianxo leva facturados tan só 80.000 euros, o que supón unha drástica baixada con respecto a campañas anteriores. É que nós a día de hoxe case un 100%. Estamos en 80.000 euros a día de hoxe de facturados en lonja, cando 80.000 euros xa se facturaba as 2 primeiras semanas de enero. A pesar da gravidade da situación, dende o Pósito rianxeiro agardan non ter que afrontar máis despedimentos. Confían en que as axudas de Xunta e Deputación, sumadas aos ingresos derivados do voo de vara e do xeito, sexan suficientes para manter o persoal, aínda que a confraría terá que asumir as perdas. As cuentas que estamos votando, máis menos, son as posibles axudas que poidamos ter de cara Diputación, que nos dá polo tema de personal, e máis a Xunta que nos dá de vigilancia e asistencia técnica. E despois o beneficio que podamos ter tanto de voo de vara estes 3 meses, enero, febrero e marzo, e noviembre e diciembre, máis menos barajamos as cuantías de outros anos para ter unha previsión o xeito. Na actualidade son estas dúas artes as que sosteñen a actividade, posto que o marisqueo a pé estará parado previsiblemente ata finais de ano. O panorama non mellora na actividade a flote, posto que as mostraxes son bastante pesimistas, abrindo a porta a un posible cese temporal. No, o marisqueo a pé está parado hasta junio. Fixeron un paro elas por sí mismas que hasta junio, con previsión cunha prórroga de 3 meses máis, incluso, que podría ampliarse hasta setembro, outubro. En principio, o marisqueo a pé non ten previsión de traballar o único a finales de ano. O marisqueo a flotes, de cara ao mes que ven, a asistencia técnica ten que facer os muestreos das zonas, pero bueno, xa fixemos un muestreo así rápido por riba, os muestreos deron mal, non hai casi marisco. Tomaremos unha decisión despois ao mellor para o mes, ao mellor intentar falar ca xente dentro en abril, maio, ter unha reunión ca xente e barajar a situación de se se vai a ir ou se se busca unha alternativa de ir a un cese ou ir a algo.